A segunda campaña de recollida de cueiros, a segunda operación Cueiro, que como sabedes se iniciou no pasado ano e que eh, bueno, conseguiu recaudar máis de 7000 cueiros e que eh, permitiu pois a moitas familias eh favorecer non a situación hixénica dos seus rapaces, xa que, como sabedes, pois este artículo é un artículo pois especialmente caro e que as familias eh, con dificultades económicas lles eh, bueno, pois resulta eh, moi complicado poder afrontar ese custe.